hoxe viñamos aquí coa lexitimación dos meses que levamos reivindicando o goberno español a necesidade de que aprobe un estatuto para a industria electrointensiva que garanta o emprego e a industrialización. E cando reivindicamos eso, reivindicámoslo ademais tamén coa lexitimidade e coa xustiza que a clase traballadora e que o pobo galego exiximos, porque somos un territorio no Estado español que se nos obligou, se nos condenou a estar expoliados nos nosos recursos naturais para a producción de enerxía que está a favorecer a industria e o emprego noutros territorios do Estado, que asalugou os nosos vales, que ten inzado de eólicos ou de centrales hidroeléctricas o noso país, que non están a revertir en absoluto na industrialización e no emprego no noso país. Como continuidade as que vimos facendo, está prevista para o próximo 6 de xuño en Alcoa da Coruña. Pero de igual maneira que vimos positivo, que tomamos tamén a iniciativa de que este pasado 20 de maio fixéramos unha movilización conxunta ás diferentes fábricas electrointensivas, vendo como se daba acollida a un chamamento que desde a CIGA e desde as seccións sindicais vimos facendo da necesidade da unidade sindical e da movilización para torcerlle o brazo ao goberno español e a Xunta de Galiza para que dé unha solución para evitar que peche Alcoa, porque na loita da Alcoa está simbolizada a loita da garantía dos nosos postos de traballo e do futuro industrial do noso país. Pois de igual maneira que o 20 de maio fixemos esa movilización conxunta, tamén chamamos, e así fixemos, e seguiremos facendo, para que esa movilización do 6 de xuño en Alcoa da Coruña, se é necesario, se transforme nunha manifestación, nunha gran manifestación na cidade da Coruña, de todas as fábricas, ese sábado 8 ou ese domingo 9 de xuño, para así poder facer unha nova xornada de movilización, para recibir, para ben recibir ao novo goberno español, para exixir esa solución que vimos reclamando, que pasa por un futuro industrial para Alcoa da Coruña, pero sobre a base de que haxa un estatuto para a industria electrointensiva xusto, un marco enerxético estable que garanta un emprego de industrialización. ¡Queremos trabajo!